escales tristes, eu aconsello vos cantedes como salvo. Os levantares están así. Hai días así que parece que se vemos o ceo enriba nosa, así. Non temos ganas de cousas e tal. Eu penso que nese momento hai que acordarse. Se hablou do sombreiro de Xiliteiro, e ponerse o sombreiro de Xiliteiro e andar un pouco pola casa, inda que non nos vese a ninguén, e andar así, como se hablou, e seguro que nos ven un conto a cabeza, unha historia, nese momento, seguro. Pois iso foi o que me pasou a mí. A historia que me escribí foi a historia da amizade,